De verdad, Aí está, a primeira vez que viñeron polo lugar foi no ano 1993. Levábamos un ano e daquela viñeran a presentar esa canción Tractorada. E a hoxe, 30 de setembro de 2022, aí están os amigos de Rastreros. Logo empezamos punto recanto xa, Rastreros, Tractorada. Se pode vivir con la culpa do progreso. A próxima Tractorada.